Empresas funerarias de lugares tan distantes como Huelva, Cantabria, Cataluña, Castela-A Mancha, Castela e León, Extremadura, Levante, Murcia e, por suposto, Galicia están unidas dende onte nun novo colectivo. Naceu en Sanxenxo a Asociación Nacional de Empresas Funerarias. Esta asociación é sumar, desde logo, pero sumar para que a finalidade final que o usuario, en este caso o cliente, que é unha persona fallecida e a súa familia a prestación, que non teña daños e que perda posición, sobre todo económica, que é o que están facendo as grandes compañías de seguros que están establecidas nesta terra, nesta zona, que o único que están facendo perjuicio aos servicios dos seus clientes. A asociación terá a súa sede en Madrid e calcúlase que antes de finais de ano contará con ao redor de 120 membros. O obxectivo é xerar sinerxías en beneficio dos clientes dos servizos funerarios. O beneficio vai ser para os clientes en general. Lógicamente, en San Marcos, como peleona e como luchadora destes servicios, lógicamente vai a buscar beneficios sempre para o cliente. Aquí o que se trata é de que o cliente non quede perjudicado nos seus servicios. Esta asociación ten, como dixen antes, unha filosofía de buscar melloras dentro da administración e dentro, despois, coloitar coas compañías de seguros que se establezcan uns servicios adecuados a mesmas. A Asociación Nacional de Empresas Funerarias supón un paso máis no traballo que os seus membros xa desenvolvían no marco da rede Memoranet, apoiándose como colaboradores para facilitar a xestión e os servizos aos seus clientes en todo o Estado. Imagínate que tenemos un cliente de Juan Perdiz, un asegurado de su cartera de seguros que fallece, imagínate en Barcelona, ¿de acuerdo? Es Juan Perdiz el que me llama a mí y me dice: Fernando, tenemos una defunción en Barcelona, en tal sitio, toma el teléfono a la persona de contacto. Yo me dirijo a la persona esta de contacto como responsable de la funeraria de Juan Perdiz en Barcelona, con lo cual le das esa tranquilidad de conocimiento de la persona. A intención do colectivo é continuar a traballar de xeito conxunto para seguir ofrecendo servizos de mellor calidade á súa clientela.